tenemos música. Ya estuve con ellos. Bos días a todas e a todos. Iniciamos o pleno de 25 de novembro do ano 2016. Como vostedes todos saben, hoxe é o Día Internacional contra as violencias machistas. Por eso, e en primeiro lugar, quero saudar e agradecer ao cuarteto de Fobras que hoxe nos acompaña neste pleno. Quero informarlles a todos vostedes que por iniciativa propia nos plantexaron o poder formar parte da loita contra a violencia de xénero e, polo tanto, dende a cultura, dende a música tamén, facer que os sons sexan un chamamento á loita contra as violencias que sufrimos as mulleres. Por iso, imos, antes de comenzar coa orde do día do pleno, van a facer unha primeira interpretación, tocarán unha peza coral de Bach. Así que, moitas gracias, Fobras, e os escoitamos. Sí, bos días, señora presidenta. Simplemente era unha cuestión de orden. Temos aquí con todos nós os representantes da Asociación de Veciños de Mourente que fixeron unha solicitud en tempo e forma e queríamos saber cal é o motivo de que non poidan intervir no pleno como fixeron outros colectivos. Moitas gracias. Observacións ao punto 1. Non hai. Queda, polo tanto, aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto á parte resolutiva, co punto 2, lectura do manifiesto do Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Vou ler no nome de todos. Discúlpenme, teño unha gripe terrible e non a escoitaba. Discúlpenme. Vale, queda aprobada
por 26 votos a favor e unha abstención, xa que a voceira do Grupo Popular, a señora Arévalo, non se atopaba no pleno aquel día. Por lo tanto, que conste en acta. Pasamos, polo tanto, como lles decía, a leer o Manifesto do Día Internacional contra a Violencia de Xénero, o fago no nome de os 27 diputados e diputadas desta administración. E dice así: un ano máis esta administración súmase ao chamamento de Nacións Unidas de conmemorar o 25 de novembro como Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, ratificando así o noso firme compromiso permanente de rexeitamento da violencia machista, a vez que reiteramos a nosa obrigación de traballar até conseguir a súa erradicación. Temos a convicción de que a tolerancia cero coa violencia contra as mulleres debe ser un valor e, como tal, defendido pola sociedade no seu conxunto. Máis de 800 mulleres foron asesinadas en España polas súas parellas ou exparellas desde o ano 2003, data que marca o inicio da recompilación de datos oficiais. A violencia machista é unha violencia que se dirixe contra a muller polo simple feito de selo, ao ser considerada polos seus agresores como persoas carentes dos dereitos de liberdade, respeto e capacidade de decisión. É unha forma de terrorismo ao que a cidadanía debería responder e non permanecer impasible. É unha terrible secuela social a que toda a cidadanía habemos de facer fronte. As deputadas e os deputados provinciais creemos e defendemos a igualdade entre mulleres e homes como principio fundamental. O noso compromiso contra a violencia machista é firme. Despois da aprobación da Lei Orgánica de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, que supuso un revulsivo fronte á violencia machista en todos os seus aspectos e que se consolidou como modelo internacional, a nosa sociedade quere que sigamos traballando para avanzarmos cara a unha sociedade segura, igualitaria e, polo tanto, libre de violencia machista, que lles garanta unha resposta rápida e efectiva ás mulleres que sofren violencia, así como os seus fillos e fillas. É por iso que debemos reclamar un acordo social, político e institucional contra a violencia machista, que debería estar permanentemente na senda política dos partidos políticos para chegar a ser unha cuestión de Estado prioritaria. É tempo de abordar con vontade política e con decisión unha resposta firme de sociedade, partidos políticos e institucións fronte á violencia machista, evitando máis recortes nos orzamentos destinados contra a violencia de xénero. É tempo de solucións, de traballar por consolidar un grande acordo contra o terrorismo machista de todas as forzas políticas. En primeiro lugar, hai que repoñer e dotar suficientemente as partidas orzamentarias e por obxectivos que se viñeron recortando nos últimos anos, especialmente os recursos destinados á prevención e atención integral das vítimas de violencias machistas. Entendemos tamén que hai que dotar de recursos suficientes para garantir a eficacia da Administración de Xustiza. Todos os estudos nos indican que as denuncias por violencia de xénero non aumentan, apenas chegan ao 30%, polo que o 70% queda impune. Hai que loitar contra a impunidade para que as vítimas teñan confianza na xustiza e se sintan protegidas e que non teman perder os seus fillos e fillas. Subliñamos a necesidade de pôr en marcha nos xulgados especializados en violencia de xénero o acompañamento xudicial personalizado para facer accesible a información ás mulleres vítimas da violencia machista sobre o itinerario e o procedimento máis seguro no seu percorrido xudicial, desde o momento no que pon a denuncia até o final do proceso. Cada denuncia retirada é un éxito do maltratador na súa estrategia do medo, da coacción, da ameaza. Sabemos que a violencia machista é un fenómeno complexo, polo tanto, as e os profesionais que se enfrontan a él teñen que estar especializadas e recibir unha formación específica completa e rigurosa. Sabemos que existen fallos na percepción do risco e nos informes psicosociais. Sabemos que en numerosas ocasións se revitimiza ás mulleres polo que é necesaria a obrigatoriedade
de formación específica na materia, impartida por unha institución acreditada previamente a ocupar o seu posto, tanto das e dos magistrados a fronte do órgano xurisdiccional especializado, como abogadas e abogados, forenses e equipos psicosociais que interveñan nos xulgados especializados de violencia de xénero. A educación debe ser outra das nosas grandes preocupacións. Se non rompemos os ciclos, a violencia de xénero pasará de xeración en xeración, polo que é materia do acordo tanto Plan Nacional de Sensibilización e Prevención da Violencia de Xénero como Plan Integral para previr, protexer e reparar o dano a menores vítimas directas da violencia machista e especialmente a incorporación ao currículo en todas as etapas educativas a formación específica en igualdade, educación afectivo-sexual e de prevención da violencia machista, impartida por profesionais con formación especializada e acreditada. Por en marcha accións que impulsen estudos, investigacións acerca da incidencia da violencia machista, dotar de recursos co fin de estudar as causas e os efectos, avaliar o seu impacto e coñecer as medidas para a erradicación da violencia machista, así como a súa eficacia. Por último, tal como recomendaron tanto o convenio do Consello de Europa sobre prevención e loita contra a violencia contra a muller e a violencia doméstica, estamos convencidos e convencidas de que é preciso iniciar os traballos para modificar a Lei Galega 11/2007 para incorporar a regulación e o Estatuto de Protección das Vítimas da Violencia Machista, así como o momento de ampliar a Lei Integral 1/2004 contra a violencia de xénero de maneira que estean recollidas nela todas as manifestacións da devandita violencia exercida contra as mulleres e nenas, tráfico e trato de persoas, prostitución, mutilación xenital, así como os novos tipos de acoso, hostigamento ou coacción e non exclusivamente as que se producen en relacións de parella como ocorre neste momento. Así, é clave visibilizar todo tipo de violencias exercidas sobre a muller por razón de xénero, desde as máis extrema que pon en perigo a súa saúde mental e física até outro tipo de violencias como a presión estética, a violencia obstétrica e tratos inadecuados no marco da sanidade ata a violencia económica que sofren as mulleres neste momento de emerxencia social, ocupando as peores tasas de desemprego e precarización, padecendo desigualdade salarial e ocupando a maioría dos traballos non asalariados, consecuencia das situacións de dependencia familiar e de falta de recursos públicos. Para todas estas cuestións, as institucións poden e deben axudar a responder e paliar as súas consecuencias. Neste sentido, asumimos como institución o compromiso de promover, en diálogo coas organizacións sociais, medidas para contrarrestar a violencia económica sobre as mulleres e a rescinsión dos contratos da Deputación de Pontevedra coas empresas que non cumpran a igualdade salarial e laboral entre homes e mulleres. Impulsar as mesas locais de coordinación institucional como ferramenta imprescindible para conseguir unha verdadeira coordinación entre as administracións chamadas a intervir, co fin de mellorar o seguimento da atención, seguridade e protección integral ás mulleres vítimas e ás súas fillas e fillos, recuperando así o carácter integral da lei. Un ano máis, queremos lembrar a todas e cada unha das vítimas mortais do terrorismo machista, mulleres con nomes e apelidos, cunha vida por diante que se foi truncada por unha violencia cruel exercida precisamente pola persoa coa que un día decidiron compartir a súa vida. Tamén a menores, aos fillos e as fillas que conviven día a día nestes entornos vítimas directas desta violencia de xénero. E agora, para recordar a todas esas mulleres asasinadas, vítimas de violencia de xénero, 40 xa neste 2016 e 60 no 2015, imos escoitar outras dúas pezas deste cuarteto de Brass, Power de Stevens e Yesterday de Beatles, e lles pediría que o fixéramos en pé e en silencio.
Moitas gracias de novo a este extraordinario cuarteto. Antes de seguir co terceiro punto, quería respostarlle ao señor Moldes, que me facía unha pregunta e non quixen contestarlle antes porque creía que o primeiro punto da orde do día.
era suficientemente relevante para que ningunha cuestión máis mundana pois fora a protagonista. Hai un informe, señor Moldes, do secretario do Pleno, no que se di que a petición feita polo señor Sartier non cumple cos requisitos do reglamento, en primeiro lugar por ser unha petición individual e en segundo lugar porque intentar tratar temas de carácter interno da Deputación e así ben establecido no regulamento que aprobamos fai moi pouco tempo. E ademais tamén porque a petición que se fai non é certo que non se teña recibido ao señor Sartier, se fixo en numerosas ocasións por parte do Gabinete de Presidencia e tamén polo director do Príncipe Felipe. Por lo tanto, incumplindo o reglamento, non sendo certo que non se lle dera audiencia, repito, en varias ocasións, non en unha, nin en dous, nin en tres, pois se considerou que non cumplía co que establece o noso regulamento, que colectivos poden vir aquí a tratar aqueles temas que sean de interés para a provincia de Pontevedra. Ademais de que tamén moitas das cuestións que plantexaba son cuestións que non atañen a esta administración, sino que son de carácter local. Por tanto, espero terlle dado resposta á súa pregunta. Pasamos ao terceiro punto da orde do día. Tamén é unha declaración institucional sobre a importancia da técnica da pedra en seco para o ámbito provincial e que tamén está avalada por todos os deputados e deputadas da Corporación Provincial, polos 4 grupos políticos que a conforman. Doulle lectura. En Galicia, a sociedade pronto identificou a pedra como valor engadido ao cultural, mesmo superior a él, un valor de autenticidade, e non podería ser de outro modo, pois hasta onde alcanza a vista Galicia é pedra. Pedra como sentimento dunha parte inmemorial ligada á vida, ao norte, ao agro, ao mar, asomando por todos os sitios nas nosas campiñas, orgullosa gardía da súa historia. Na nosa terra, a pedra reflita a alma dun pobo experto en darlle vida ao inerte, a través dun oficio dos máis ancestrais do mundo, o oficio do canteiro. Entre as numerosas e diversas técnicas empregadas polos canteiros galegos, unhas das máis relevantes para conservar e recuperar o patrimonio arquitectónico e etnográfico da nosa provincia é a técnica tradicional da construción con pedra en seco, interrelacionada co mantemento do territorio, a paisaxe e dos seus valores culturais. Esta técnica, como traballo máis ou menos rudimentario no que se combinan entre sí pezas de diferentes tamaños e características, pero sen aglomerantes, resulta antiquísima na nosa provincia, como modalidade de elaboración de construcións de carácter permanente e de grande estabilidade ligadas ao agro, muros, a explotación do gando, cortes, a conservación e transformación dos produtos, as augas, lavadoiros, presas e as edificacións de vivendas e dependencias auxiliares, leñeras, pombais. Mostras do uso da referencia técnica abundan na nosa provincia, compoñendo unha riqueza cultural identificativa da nosa terra, polo que o seu mantemento non é só importante pola súa correcta aplicación na recuperación do patrimonio etnográfico, senón tamén porque serve para diferenciar a nosa rexión, os seus costumes e tradicións, podendo pola súa calidade por resultar unha técnica sustentable integrarse no ambiente para cadar un lugar propio no futuro. Así mesmo, é de innegable transcendencia o recoñecemento social que se debe ao traballo dos que empregan e transmiten esta técnica por manteren a nosa riqueza cultural, a nosa singularidade xeográfica e o coñecemento da pedra dos nosos antepasados. Por todo o exposto, a Deputación de Pontevedra, todos os seus deputadas e deputados, adoptan os seguintes compromisos. 1. Garantir a ensinancia e aprendizaxe da técnica tradicional da construción coa pedra en seco a través da Escola de Cantería, da que é titular da súa titularidade. 2. Cooperar na súa difusión a través da citada aprendizaxe en sucesivas xeracións de canteiros, de forma que a referida técnica non chegue a caer en desuso. 3.
contribuir con todos os medios ao seu alcance e a súa salvagarda a través da conservación do patrimonio etnográfico da nosa provincia, con abundantes manifestacións da mencionada técnica. Ben, finalizado a lectura desta declaración institucional, pasamos ao punto 4 da orde do día, aprobación inicial do orzamento da Deputación de Pontevedra para o exercicio 2017. En as comisións informativas, haberá 10 minutos para a exposición do orzamento, 10 minutos para fixar posición por cada un dos grupos e 5 minutos para pechar o debate. Así que para a súa defensa, presentación, ten a palabra o señor Carlos Font. Muchísimas gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. En una situación de incertidumbre, con algunos parámetros como, por ejemplo, la falta de unos presupuestos generales del Estado aprobados, este presupuesto que traemos hoy aquí es muy respetuoso con la realidad de lo que está haciendo la Diputación, con sus objetivos y con las prioridades demandadas. Este año el presupuesto de la Diputación está integrado por 4 presupuestos, el propio de la Diputación, el de la Escuela Universitaria de Enfermería y el de 2 consorcios de bomberos. El de la Diputación tiene un incremento de un 0,27% y queda en 152.382.000. El resultado consolidado es un total de 155 millones con un 0,2% más. En el año 16 crecimos un 2,4% respecto del 2015 e iniciamos en ese momento un profundo cambio en las líneas de actuación que vamos a continuar en el 17. Este presupuesto tiene 5 ejes vertebradores. El primero es el protagonismo de los ayuntamientos. En el Plan Concellos 2017 se garantiza un total de 41,2 millones de euros dirigidos a los ayuntamientos para inversiones, empleo y sostenibilidad financiera, es decir, un 3% más que en el año anterior. Pero hay un dato ciertamente importante, y es que el apoyo a los concellos con menos de 20.000 habitantes se destina el 75% de este plan. Desde 2015 hemos incrementado en 12 millones las ayudas a los ayuntamientos y, por lo tanto, hay un diferencial de un más 41%. Pero en el conjunto de la cooperación con los ayuntamientos pasamos de 27,1 millones de euros a 47 millones. Es decir, duplicamos lo que había en el 2015 y, lo repito para que se entienda, lo duplicamos. Pero estas ayudas a los ayuntamientos no rematan con este Plan Concellos. Hay otras colaboraciones y pondría, por ejemplo, aunque luego me referiré a él, los 4 millones en el programa de compostaje y también servicios fundamentales como el del servicio de asistencia jurídica, que se incrementa en un 89% con respecto a años anteriores, al año anterior, y continúan los procesos de refuerzo de servicio de asistencia a los ayuntamientos que les va a permitir gestionar administrativamente en mejores condiciones. También, muy importante, se mantiene el plan de anticipo solicitado en libre concurrencia y sin intereses. Todo lo anterior conduce a un resumen de que estamos marcando para asistir económica y técnicamente a los ayuntamientos un total de 49 millones de euros y todo esto basado en la igualdad de los ayuntamientos, con las mismas reglas para todos y sin ningún céntimo de libre disposición. Y que quede claro, sin ningún céntimo de libre disposición, porque libre disposición es darle el dinero a quien a mí me da la gana y esto no está en este presupuesto. El segundo eje es lo relacionado con la creación del servicio de empleo. Creado en el 2016, fue un acierto que comienza a dar sus resultados positivos. Un servicio y el fomento al empleo basado en empleo directo, en formación, en prácticas en administración y en empresas y en más talleres y obradoiros. Las líneas que financian la actuación del fomento de empleo crecen un 6,3%, manteniendo ayudas a investigadores e innovadores, un convenio bianual con la universidad
y manteniendo las becas que ha recortado los gobiernos del Partido Popular. El resumen son 13 millones de euros destinados a fomentar y mejorar el empleo, más otro millón de euros para modernización e internacionalización de nuestras empresas y para aumentar su competitividad. Especial mención merece la reorganización del servicio de asesoramiento Sparpeme con un mayor atractivo, con una organización territorial más adecuada. También quiero referirme a los viveros de la LIN Ebarro, que fue una pésima herencia y que hemos reorientado y hemos aumentado su capacidad de relación con los emprendedores. Por lo tanto, el resumen es a todo el tejido social directamente 11 millones de euros. Apartado especial merece lo relacionado con el turismo. El eje central es la redacción de un plan de turismo que se convierte en un plan estratégico conjuntamente con el sector empresarial. No se trata solo de estar en ferias, sino se trata de darle un giro que permita crear empleo y que permita promocionar nuestra provincia. También merecen especial atención el plan de castillos y parques de Pontevedra y, por no tener mucho tiempo, estamos en una mejora de los jardines, en un mantenimiento continuo, en una señalización de rutas y el ejemplo del éxito de las visitas dramatizadas lo dice absolutamente todo, añadiendo la puesta en valor de los yacimientos arqueológicos. Y referirme en este apartado, finalmente, a la pésima herencia de las pousadas, que ya han sido entregadas 2 al concesionario y otras 2 serán en breve plazo y que fue ciertamente una desfeita que tuvimos que resolver. El turismo se resume en 4 millones de presupuesto, que significa un 10%, un 10,7% más que en el año anterior, y queremos rachar con la atracción, queremos ir a una atracción turística integral huyendo de la perspectiva estacional. Por lo tanto, una modernización en toda regla. El tercer eje es un territorio provincial accesible y sostenible. Con los 4 millones de euros que mencionaba anteriormente, damos apoyo a la sostenibilidad del medio, una tarea que desborda la capacidad de los ayuntamientos y que supone un 44,3% más que en el año anterior para ayudar en la formación, orientación y despliegue de todos estos trabajos. También la finca Mouriscade incrementa un 1,3%. A este plan Revitaliza de tratamiento de residuos se añaden las actuaciones del plan Móvese, con 2 objetivos fundamentales: mejoras en la calidad de los viales provinciales y en la seguridad vial. El cambio iniciado en el año 2016 en el tratamiento de la movilidad continuará en este año 2017. El cuarto eje es igualdad, el apartado de igualdad, como saben, creado por este Gobierno y que constituyó un hito. Este es un eje estratégico en este presupuesto. Ha incrementado la presencia en el territorio precisamente a demanda de los ayuntamientos y va a permitir vertebrar una política de igualdad en toda la provincia, y creo que esto en política son palabras en mayúsculas. Por lo tanto, este presupuesto para el servicio supera el 1 millón de euros, crece en un 41,3% con respecto a 2016, recordando que en el año 2015 había 0 euros para este apartado. El último eje es el conjunto de más cohesión social, y en distintos servicios a los que me referiré, trabajamos para hacer partícipes a las personas de los programas sociales dentro de un tratamiento igualitario y justo. Por parcelas concretas se ha creado el nuevo Servicio de Cohesión Social y Juventud, que permite avanzar en el apoyo a los servicios sociales municipales y tiene un presupuesto en este año 2017 de 5,5 millones de euros, que es un 7,4% más que en el anterior. Atacar la desigualdad es el objetivo fundamental. También se produce un incremento de presupuesto en lo relacionado con las actividades en Alanzada, se mantienen los convenios con la universidad. Estamos en preparación de un nuevo programa de formación en los trabajos más demandados y, en total,
figura un presupuesto de 10,9 millones de euros para asistencia a juventud, incluida la gestión de Príncipe Felipe. También figuran los servicios lingüísticos y de promoción cultural, con 3,7 millones y un incremento del 6,5%, la gestión del museo con un incremento del 4% y la Escuela de Canteiros. También en el deporte se configura como un servicio a toda la provincia en una estrategia de acción coordinada. La Diputación actuará en la promoción externa del deporte por medio de esta colaboración económica dirigida a colectivos y también individualmente. En este tema figuran 4,3 millones de euros, que es un 4,7% más que en el 2016. Voy a necesitar solo 30 segundos más para decir tres grandes cifras. Lo relacionado con apoyo a los ayuntamientos lleva un total de 49 millones en este presupuesto, que significa un 32,20%. El segundo eje, lo relacionado con empleo, actividad económica e infraestructuras, 34,5 millones, lo que supone un 22,6%, y destinado a cohesión social, 32 millones, que significan un 21%. El resumen es que el 85,4% de este presupuesto va a estos tres objetivos y va dirigido a las personas. Esto podría referirme a la deuda, pero voy a ceñirme al tiempo. El resumen es que estamos ante un presupuesto que visualiza con claridad esta nueva Diputación, que es una realidad en menos de 16 meses. Muchas gracias. Gracias, señor Font. Señor Jácome, tiene la palabra. Ben, bo día a todas e todos. O ano pasado, cando falábamos dos orzamentos, tanto en pleno como en comisións, poñíase en riba da mesa que era necesaria máis anticipación na entrega deste documento á oposición. Falouse, e non foi a oposición, dun prazo de 3 semanas. É certo que ao ritmo que funcionan as institucións en xeral este prazo era un tanto optimista. E tamén é certo que este ano, polo menos este grupo, recibiu a documentación uns días antes das comisións, o cal xa é unha mellora sustancial. Emprazamos, en primeiro lugar, ao Goberno a continuar mellorando nestes prazos, que isto non é cuestión menor, xa que se nos fuximos nesta institución das dinámicas electoralistas é porque rexeitamos en fondo en forma a existencia política desta institución. Non así dos servicios que presta aos concellos, que agardamos ver en algún momento transferidos en canto a dirección política, ben sexa a Xunta, ben sexa directamente aos concellos. Polo tanto, melloremos, traballemos colectivamente en mellorar esta fase previa. Onte, despois de enviar o documento que estamos a debater as diferentes candidaturas de Unidade Popular da provincia, mantiñamos unha xuntanza con algunhas delas, e o máis salientable desta xuntanza era non tanto a discrepancia cos fondos en sí, senón as posibles melloras en como se asignan estes recursos. Por poñer un exemplo próximo, o ser eu concelleiro en Vigo, por exemplo, evidentemente estou de acordo coas inversións da Deputación na cidade, mas discrepamos absolutamente do destino de algunhas destas inversións, como, por exemplo, no que respecta a inversión no Estadio de Balaídos. Sendo conscientes de que é o Goberno Municipal de Vigo o responsable do destino destes cartos, tempo haberá, no lugar que corresponde, ou sexa o Concello, de debater sobre este asunto. No período de alegacións, e ao longo do ano, iremos facendo colectivamente as aportacións que consideremos que poden mellorar estas inversións, dende a perspectiva de contribuir e dende unha perspectiva nítidamente de esquerdas. E, dende logo, fuxindo do electoralismo e a política espectáculo que sobran en todas as administracións, pero aínda máis nesta na que nos atopamos agora. Nesta aprobación inicial, imos absternos na votación. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Ten a palabra o señor Mosquera. Grazas, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Ben, a mí gustaríame facer un par de comentarios sobre a situación a día de hoxe, antes de entrar no fondo. Unha, abundando no que dixo a presidenta e contestando ao señor Moldes. Mire, o señor que solicitaba falar hoxe aquí, en xullo do ano pasado, pideu entrevista con todos e cada un dos diputados, prácticamente, e con todos e cada un dos concelleiros en Pontevedra. Atendeuse parcialmente, atenderá
pois creo que foi dabondo. O sea, esas técnicas son inviables. Aquí hai moitos alcaldes, están aí, saben que estes que piden a 50, atende un ben vai, non? O sea, que non houve ningún problema de non atención por parte desta casa. En segundo lugar, a nós, personalmente, a min alégrame moitísimo que saúdo a presencia aquí de alcaldes e cargos do Partido Popular, porque creo que é ben que certas cousas que están sucedendo pois se poidan comentar e poidan ter unha visión xeral do que está a acontecer aquí. Ben, nós estamos afeitos, porque temos esa experiencia de que hai unha parte do Partido Popular, cando menos, de que cando hai un goberno alternativo que fai algo diferente e incluso positivo, pois dedicarse a criticalo. Por exemplo, en Pontevedra, cando empezamos, cando nos estaban premiando por accesibilidade, todos os días era meténdose ca accesibilidade. Dalle a meterse ca accesibilidade. Bueno, é unha técnica como outra calquera de estar dándolle os puntos fortes do novo goberno, o cual eu creo que se magnifican, creo que se favorecen, creo que se dá trascendencia e creo que é un erro, pero iso é cuestión de cada quen. E teño que dicir algo para empezar moi clariño. Cando houve as eleccións aquí, e houve o resultado que houve, o BNG fixo un documento marco para iniciar calquer negociación. E o anterior presidente do PP dixo que lle valía ese documento marco. En ese documento marco iba gran parte das cousas que hoxe estamos executando, que se recolleron no programa de goberno que pactamos co PSOE. Non entendo nada, absolutamente nada. Por favor, teñen un pouquiño de memoria e sepan o que dixeron unha vez e o que dixeron outra. Por exemplo, aquí o anterior presidente prometeu solemnemente que iba a facer desaparecer o Plan de Acción Comunitaria. Aquí, neste pleno. E agora resulta que ustedes están montando unha campaña porque se resucita o Plan de Acción Comunitaria cando... Bueno, podíamos seguir así hasta o infinito. Obviamente, ter un orzamento a estas alturas en tempo e forma, pois creo que demostra unha boa saúde do goberno, obviamente. Non se escapa a ninguén. E dixen outro día na presentación, e repito, que son uns orzamentos profundamente continuistas, ou que profundizan moito na liña iniciada. Atenden a todos os compromisos e, repito, profundizan nun programa que ustedes, cando menos públicamente declararon, dixeron que estaban de acordo. Co cual, pois, só quedaría, creo que sería o razonável, pois, aprobar. E profundizan, basicamente, en dúas cuestións fundamentais cara aos concellos. A primeira é na equidade, a desaparición da libre disposición, criterios obxectivos para todo o mundo, verdad? A ben gustaríame, eu me preciome de terme levado ben e ter intercambiado información fluida con César Mera, co señor Abeledo e co señor Louzán. E nunca viron a posibilidade de que os concellos, entre eles, se puxeran de acordo uns criterios. Por qué? Porque unha de costa quere que non sei que teña en conta, outro de interior quere non sei que, e non sei canto. Nunca. Claro, eso reflíctese no comportamento seu que usted di, non, que queremos falar, fagan unha proposta, fagan unha emenda, cales son, que criterios queren, fágana. Si antes que tiñan o goberno resulta que non era capaz a poñerse de acordo, nin tan sequera o pretendía o presidente de turno, pois agora que está na oposición, fágana, igual son capaces, fágana. E terémosla en conta, veremos o que se pode ter en conta. Punto. E non dicir, non, que non sei que, bueno, pois fágana, verdad? Ben, entonces, e tamén, en outra cuestión, que é a nai do año, e que nos está creando, e que creo que non nos estamos entendendo, é autonomía municipal
o sea, máxima transferencia de fondos aos concellos, é corresponsabilidade. É corresponsabilidade. Esa segunda parte parece que hai que non a entende. Esas cousas van xuntas sempre. Se non van xuntas, hai unha perversión. Por lo tanto, esa é a idea. Ben, e por si hai algunha dúbida, podo decirlles que nas grandes cifras do orzamento, por exemplo, o que son transferencias, a maioría dos concellos, esta Diputación, do mandato pasado a este, duplicou a porcentaxe, duplicouna, do 20% total do orzamento, que eran antes, a media, en este momento está no 40%. E se contamos o que é de libre disposición, digamos, entonces triplicouno. Pode dar unhas cifras. Quitando os capítulos 1, 2, 3, 5, 8 e 9, que evidentemente o personal habrá que pagar, de verdade, a débeda que ustedes deixaron habrá que pagala, e demais, verdade? Pois resulta que a Diputación do que, digamos, ten, en certo modo, de libre disposición, que son o capítulo 4, 6 e 7, pois fai en transferencia dedico o 80%, só se queda co 14% para estradas provinciais e para 4 cousiñas máis. O resto vai todo en transferencia aos concellos. Que queren? Que queren exactamente? Porque nos chegan cunha emenda como ano pasado, 20 millóns máis ou 50, que queren? Que apaguemos as luces, que non paguemos o gasóleo dos coches, que pechemos o museo, ou que pechemos Príncipe Filipe. Que queren? Se hai que pagar eso, do que queda libre, se está metendo en transferencias o 86%. Que vamos a dar un sustido. Exactamente que queren? Non, quero a transferencia, mas despois quero que se me invista en 50 cousas máis. Mire, estamos cumplindo estrictamente cun programa, por primeira vez hai un programa, co cual nos pode dicir cumple ou non cumple. Estamos estrictamente. E o que estamos é francamente sorprendidos pola actitud tan diferente que teñen aquí que en outros lados, que parece que están en outro partido distinto. Un escoito ao señor Rajoy, e ora son novos tempos, hai que dialogar, non se pode impedir a gobernabilidade, verdad? Hai que facelo. Escoita incluso o señor Feijóo, tendo maioría absoluta, ora é o tempo do diálogo, agora é o tempo de non de tal, hai que intentar chegar a acordos, verdad? Ben, escoitan incluso os seus propios compañeros de Pontevedra e din, bueno, hai que facilitar a gobernabilidade, etc. Francamente, estamos moi sorprendidos desta tirada ao monte sobre algo que precisamente no que a Diputación está facendo os máximos esforzos, que non fixo nunca. Eu teño criticado, e polo tanto, por iso agora tomamos en coherencia aquí, que hubo anos en que as transferencias igual eran 13 millóns, ou 14. Este ano igual están 50 e tantos ou 60. E se queren as cifras, ten todas aí os orzamentos e máis. Molestámonos similar desde o ano 2010. Que queren? Como temos criticado, ahora facemos, estamos transferindo máis. Exactamente que é o que queren. Hombre, habría unha gran solución, verdad? Que é unha herencia. Se non tuviéramos a débeda que temos que pagar que deixaron ustedes, se Príncipe Filipe está transferido á Xunta, se a Escola de Canteiros, se o Areeiro, se Mouriscade, pois terían máis cartos, e irían máis cartos para os concellos. Ora, dos que temos, nunca se fixe un esforzo maior, pero nin de lonxe, e as cifras están aí para demostralo. Eu pediría que foran razonables, que votaran a favor. Porque, senón, vamos sacar de hemeroteca e dicir como o que se propoñía en xuño do 2015 e ustedes estaban de acordo, agora se poñen como fieras en contra deso, verdad, por unha cuestión meramente táctica, non de unha cuestión de principio. Mais, diría que se ustedes trouxeran un orzamento como este, bueno, naquele momento defendía o señor Figueroa, estou seguro que estarían orgullosísimos. O señor Figueroa iba a encher o peito e iba a dicir que nunca se fixeron uns orzamentos tan bons nesta Diputación. Moitas gracias. Mosquera,
están cumprindo vostedes casi a rasatabla con os 10 minutos, señora Arévalo, se hasta un minuto máis pode vostede empregar o seu tempo. Tengo a palabra, señora Arévalo. Moitas gracias, moi bons días a todos e todas, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, por suposto, deputados e deputadas e presidenta. Hoxe estamos ante o pleno máis importante desta institución, porque é o pleno onde se aproba ese documento que vai a rexir o rumbo desta casa no próximo ano 17. E nos gustaría que hoxe aquí se aprobase un documento que dera resposta ás necesidades dos concellos, da provincia, dos colectivos, dos sectores productivos, incluso resposta ao que este grupo tan humilde e mayoritario que tanto desprecian lle levamos feito, e tamén dos sindicatos. Pero non, a realidade é que non dan resposta a nada desto. E a mí me gusta, de vez en cando, recordar as palabras da presidenta, porque dan bastante xogo, o día que tomou posesión, demostra pois que a verdade é vostede unha presidenta moi comprometida, que sempre fai o que dice, e son vostedes un goberno, dende logo, moi serio. E ala vou a leelas. Gobernaremos dende a participación, contando con todas e todos, alcaldes e alcaldesas. Creemos firmemente no municipalismo e na vida local, e por iso a relación da Deputación de Pontevedra cos concellos será unha relación de igual a igual. Calquera o diría. Pero dice máis. Seremos un goberno aberto con capacidade para escoitar e atender as propostas e demandas dos concellos, dos cidadáns e da oposición. Calquera o diría. Pero ese pacto de goberno que falaba o señor Mosquera, pois tamén vou a decir algo del, que tamén se incumple continuamente. Ese pacto que dice que todas as actuacións de competencia municipal que ven desenvolvendo a Deputación, ben sexa a través de axudas ou directamente a colectivos ou entidades, que se van a integrar en un plan, evitando duplicidades e tratos con potencial discriminatorio. Miren, creo que queda moi claro que todos os que están aí, todos, son uns expertos en decir unha cousa e facer completamente o contrario. A nós nos importa pouco que as palabras se as leve o vento ou que cumplan ou non ese pacto que serviu para deslegitimar o sentido do voto maioritario da cidadanía de Pontevedra, pero o que si nos preocupa son as consecuencias que trae o que vostedes están a facer. Hoxe é a máis grave, un orzamento baleiro de contido, baleiro de propostas, partidas xenéricas e que dice claramente que un ano máis de Deputación paralizada. Esa falta de concreción que denunciábamos, hoxe xa temos datos. Señores deputados, levan solamente o 50% do orzamento executado. Estamos no mes de novembro, a punto de rematar o ano. Vostedes, a verdad que son uns cracks xestionando, deixando a mitad do orzamento sin xestionar. Pensábamos que era intencionado porque de verdad é o que estamos a ver. É o que estamos a ver. 16 millóns de euros en 3 modificacións de crédito. Saben para qué? Para que funcione o dedazo da presidenta. Sí, señora presidenta, vostede que nunca se equivoca, vostede que non quere escoitar a ninguén, pois é moi malo que non queira escoitar. Mire, os alcaldes e alcaldesas que pedimos estar con vostedes, sentarnos con vostedes, estoulle segura que fai moi mal non escoitándonos. Sabémoslle moito máis que os que están sentados aí ao seu lado no goberno. Levamos tempo nas alcaldías, coñecemos os concellos e esta provincia, e creo que debería escoitarnos. Pero, mire, polo menos non nos maltrate dialécticamente, teñanos respeto, porque creo que xa estamos un pouco cansos do que está a decir de nós. Transparencia. Falan de presuposto transparente. Hombre, mire, cantos convenios van a firmar? Con quen os van a firmar? Para que son os convenios? De canto importe son os convenios? Hombre, esa é a sorpresa máis grande a que nos encontramos, pero hubo máis sorpresas. As subvencións nominativas, que tanto lle decíamos que eran necesarias, e vostede, presidenta, vostede dixo durante todo o ano, los fondos de libre disposición e las ayudas nominativas eran ilegales, por eso los retiramos. Ayudas nominativas ilegales. Se acabaron las subvenciones a dedo. Entonces, eu non sei que me vai a contestar vostede hoxe,
porque hai que, de verdade, ter moita cara para decir durante un ano inteiro que son ilegales unhas axudas, que, por certo, dan no Concello de Vigo, e agora traelas de novo ao orzamento. Pero máis grave aínda é a libre disposición. E aínda hoxe o dicen que non lle damos diñeiro a quen nos dá a gana. Como que non? Pero como que non lle dan diñeiro a quen lles dá a gana? Claro que sí. O que pretenden é maquillar o asunto a ver se non se nota, porque tamén, claro, hai que poñerse moi colorado porque están continuamente dicindo unha cousa e facendo a contraria. Mire, aquí había unha libre disposición que nos defendemos, unha libre disposición con criterio e con bases. Pregúntelle ao alcalde de Catoira, pregúntelle ao alcalde de Vilaboa, pregúntelle ao alcalde da Illa de Arousa, que lle dou os datos que recibiron 1 millón de euros, 1,5 millón, 500.000 euros, pregúntenlle a eles. E poden preguntar a min tamén, concellos que recibimos fondos de libre disposición, pero que presentamos proxectos a unha convocatoria e con bases. E vostedes no despacho. De un plumazo reparten 1 millón de euros e non é libre disposición. Como se chama eso? No, dicen que se chama compensación aos discriminados. Mire, aquí hai unha alcaldesa de Forcarei que está en esa relación. Pregúntenlle se estaba discriminada ou se sentía discriminada. Dende logo, o que teñen é un informe manipulado con datos falsos, poñendo os datos que lle interesan, que non firma ninguén de intervención, ninguén, donde pretenden, pois, avalar a libre disposición que están a facer, donde, por certo, poñen o Concello de Mos como que máis recibiu de libre disposición. Hombre, revisen os datos e de concellos socialistas tamén, revísenos. Eu mesma lle vou entregar as bases para que as vexan. Pero, facendo un balance xeral co pouco tempo que me queda, lle digo que 152 millóns de euros, máis 7 millóns que van a ter que incorporar de remanente, e solamente 40 para os concellos, señor Fon, non 41, porque o 1 é de préstamo, 40 para os concellos para transferencias. E non lle gusta que lle diga isto, pero lle vamos a decir moitas veces, non podemos deixar perder 20 millóns de euros que tiñamos. Donde están os nosos fondos dos concellos pequenos e medianos? Donde están? Porque os tiñamos. E vostedes non lo retiraron. Mire, cheques infinitos para Vigo, cheques en branco para cidades, campos de fútbol para moitas cidades. Para os que máis poden, me parece moi ben que lles axuden, pero non deixen de lado os pequenos e medianos, porque son os primeiros que teñen que recibir fondos desta casa. Polo tanto, eu lles invito aquí a que fagan un alto no camiño. E lle votaremos a favor, mire, discrepamos con un montón de cousas, pero con esta, por aquí non vamos a pasar. Un 27% do orzamento é para os concellos pequenos e medianos de Pontevedra. Mire, lle pido que retomen isto. Lle pido que deixen de decir barbaridades como que viñemos aquí a tomar o salón de plenos. Oiga, mire, somos alcaldes, alcaldesas, deputados e deputadas, que esta é a casa dos concellos, e vimos aquí a que a presidenta nos reciba. E se non nos recibe, nos vamos, como persoas civilizadas. E aquí esperamos como persoas civilizadas, porque este é o sitio dos concellos. Bueno, só faltaba que os deputados, que estábamos aquí cos alcaldes, tivéramos que pedir permiso para abrir esa porta. Dende logo, hoxe, a imaxen de que os alcaldes tiñan que presentar o DNI para entrar aquí, eso insólito, non ocurriu nunca, pero veñen ocurrindo cousas que non ocurriron nunca e vostedes queren seguir mirando para outro lado. Pero miren, estamos seguros de que todo o que llevamos a presentar non o van a aceptar, pero vamos a decirlo igualmente. Queremos os 60 millóns de euros para os concellos. E queremos unha provincia dinámica, co parque de maquinaria funcionando de novo, que vostedes van ao desmantelamento do parque de maquinaria, e nós creemos en esa entidade, en ese parque, funcionando nas estradas que teñen abandonadas, funcionando nos concellos que necesitan desa maquinaria. E, por certo, as estradas nunca estuveron como hasta ahora, e vexo que van a seguir estando. Miren, 5 millóns de euros lle faltan a esa partida. É normal que o abandono exista, nin o parque funciona, nin se dota dun orzamento como Dios manda, pero nin o executan, porque encima nin o executan e hai un montón de proxectos paralizados. Mire, este ano se cumplen xa os 10 anos dos primeiros campos de herba sintética que fixo o anterior goberno. A partir de agora, todos os anos, vai haber que renovar tapetes de herba sintética. Lle pedimos que fagan un plan para renovación dos campos de fútbol. Non nos pidan tamén que o metamos no plan concellos, hombre, que non nos dá para máis, non nos pidan máis.
Mire, lle pedimos un plan específico para o emprego, como tiñamos antes, de 10 millóns de euros. E lle pedimos tamén que as escolas deportivas teñan o presuposto que necesitan, senón será imposible, que lle faltan 250.000 euros. Por suposto, as asociacións culturais para vestiario, para obras, foron reconducindo as escolas de música, foron reconducindo a partida de deportes, pero queda moito por reconducir. Este é o goberno da sensibilidade, pero o príncipe Felipe sigue tendo menos 7 millóns de euros desde que vostedes están aquí. E, sin embargo, o compostaxe se dispara. Levan 4 millóns de euros no compostaxe desde que están gobernando. E non pasa nada. Mire, a partida de propaganda, decían que Louzán que era o presidente da propaganda. Non, mire, revisen os números. A propaganda é a que vostedes, que teñen máis que nunca. E este orzamento, 500.000 euros máis de propaganda. Mire como se pode recortar. E lle podería seguir. Lle podería seguir con un gabinete da presidencia que nunca gastou o que gasta ahora. En este orzamento, máis 150.000 euros. E 3 millóns de euros máis teñen vostedes para persoal. Esta é a deputación que nos gustaría, a que moi brevemente, porque casi non hai tempo, lles intentei relatar. Pero, sobre todo, nos gustaría unha presidenta que deixara a confrontación na súa casa e que viñese aquí con outra actitude, de escoitar, con outra actitude de ser respetuosa cos alcaldes, cos colectivos e, por suposto, cos deputados e con todos os cidadáns. Mire, equivocarnos podemos equivocarnos todos, pero se non se escoita, pois máis un se equivoca, presidenta. E xa non o decimos solamente nós. O dicen os alcaldes, as alcaldesas, os colectivos, o dicen os traballadores desta casa. Pero dice tamén os sindicatos... E rogo que vaya rematando. Vou rematando. Vou rematando. O doble de tempo que usaron os demais. Vou rematando. O dicen tamén os sindicatos cos que non se queren sentar porque fixeron un paripé simplemente para pasar o trámite. E lle pido que non actúen desa forma. Nunca se levantaron da mesa da negociación como fixeron este ano e creo que é un mal paso. Así que son moitos os que falan de que este goberno non actúa como ten que actuar. O propio Partido Socialista de Pontevedra, eu creo que todos vimos nos medios como falaba da rendabilidade nula desta Diputación na cidade de Pontevedra. Bueno, e dígolle algo máis. O propio Partido Socialista de Galicia, que a verdade que dan moito xogo últimamente nos medios, arreglen a súa casa antes de estar mirando para a nosa, que siguen anclados no pasado. Rematou o seu señora tempo, presidenta, señora Arévalo. señora... 2 minutos, rematou o seu tempo. Lle din 2 minutos máis. Realmente quero que a xente saiba que había 5 minutos no reglamento. Din 10 e a vostede 2. E ademais agora, para facer aquí un cántico a cousas que non teñen que ver co orzamento, realmente non creo que sea o que corresponda. Pero non se preocupe que algunhas cuestións lle vou a respostar. Señor Font, ten a palabra para rematar o debate sobre o orzamento. Concluí hace un año mi intervención diciendo que el presupuesto 2016 era el de la democracia, el de la igualdad y el de la dignidad para los concellos. Y esto se ha cumplido en el año 2016. Me preocupa, señor Arévalo, su falta de rigor y, sobre todo, su falta de atención a lo que ha ocurrido durante este año, porque dice que hay cosas que nunca pasaron. Efectivamente, nunca en esta Diputación hubo ese trato de democracia, de igualdad y de dignidad a los concellos. Y dado que hace referencia, me ratifico en escrache, me ratifico en toma de salón de plenos, porque, lamentablemente, quien ampara mi afirmación es la ley Mordaza, que es de su Gobierno, del Partido Popular. Pero mire, me preocupa su falta de rigor y su falta de atención a la política que ha ocurrido, porque claro, cuando usted habla de ejecución presupuestaria, me sorprende ciertamente, muy breve. 2010, en estas mismas fechas, el grado de ejecución de ustedes era del 39,82. En los años electorales mejoran, como el 2011. En el año 2013 el 40 y en el año 2014 el 42. Le voy a hacer la media excluida los años electorales. Su grado de ejecución era de un 43,2%. Por lo tanto, ciertamente sorprende el que usted diga esto. Mire, ¿subvenciones nominativas? No, señor Arévalo, no.
Nosotros hemos traído aquí una ordenanza general de subvenciones. A propósito, lo propone su compañero de partido, señor Hernández, en Santiago, que dentro del Partido Popular de Galicia, y dado que a usted le preocupan estas cuestiones, manda bastante más que ustedes. Eso es lo que propone. Y aquí lo que hay es una ordenanza que permite unas subvenciones que yo no quiero llamar nominativas, sino que quiero llamar singulares. Y son singulares por una sencilla razón. Sí, por mucho que se rían, son singulares por una sencilla razón, porque no tendrían cabida en otra convocatoria y porque ustedes, si analizasen cada una de aquellas subvenciones, tendrían que estar necesariamente de acuerdo. Pero a mayores, esa ordenanza general lo que permite y lo que obliga es a presentar una solicitud, a presentar un proyecto, a presentar absolutamente todo. No, señor Arévalo, las subvenciones que van en esta ordenanza general de subvenciones no tienen nada que ver con libre disposición. Usted hace muy mal las cuentas. Usted habla de 40 a 60 millones y debe de ser la diferencia de los 20 millones en los que el señor Louzán se los daba a quien quería, porque todavía estamos pendientes de que nos diga cuál era la regulación para la distribución de aquellos 20 millones. Por lo tanto, estamos dentro de un marco de transparencia total, dentro de un marco de concurrencia, porque aquellos que tengan un evento pueden concurrir de forma singular dentro de esta ordenanza. Y luego habla de un tema de libre disposición, me imagino que se refiere al PICEI. Primero, no va absolutamente nada en los presupuestos de este año, pero le voy a decir algo sobre el tema del PICEI. Mire, este plan es el plan de la reparación, es el plan, sí, de la restauración a los ayuntamientos. ¿Cómo se atreve usted a mencionar ayuntamientos gobernados por otra formación política, PSOE, BNG, sin referirse a lo que realmente ocurrió? Nosotros hemos hecho un estudio muy riguroso, que le invito a que presente usted una moción cuando quiera y discutimos sobre ello. El PICEI es la restauración. El PICEI deberían de apoyarlo ustedes, porque ¿sabe lo que significaría en política dicho por ustedes? Pedir perdón. Sí, pedir perdón por los años en los que ustedes han tenido 72 millones de euros, un 30 y pico % de libre disposición y de libre asignación. Y han hecho lo que les ha dado la gana. ¿Por qué no me habla de los concellos de Fornelos, La Guardia y Pollo, señor Arévalo? ¿Sabe cuánto recibieron? Absolutamente 0 euros. Por lo tanto, este es un presupuesto extraordinario. Este es un presupuesto en el que los convenios son conocidos y transparentes. Y estamos hablando de una época de ocultismo total frente a la transparencia total. Y déjense de discursos diferentes. Tiene a su lado a la señora Muñoz. Dice en Vigo lo contrario a lo que dice usted aquí. A ver, sí, le invito a ir a un pleno y a escucharla, de la misma forma que usted está encantada de que estén sus compañeros del Partido Popular. Por lo tanto, mire, concluyo que yo solo necesito 20 segundos más. Mire, el cambio en 16 meses en esta Diputación es absoluto, porque el cambio ha sido el diálogo. El cambio ha sido, en esta misma sala, se ha reunido a todos los alcaldes, incluida usted. Y ha sido un año de cambio absoluto en el que concluyo con lo que decía hace un año. Y es en lo que se resume este Gobierno y a quien nos dirigimos, que son básicamente a los concellos. El año de la democracia, el año de la igualdad y el año de la dignidad. Todo aquello que ustedes no tuvieron cuando gobernaban. Gracias, señor Font. Hoxe nos acompañan aquí algúns alcaldes do Partido Popular da provincia de Pontevedra. Eu os saúdo con afecto e con respeto. Son alcaldes desta provincia. Moitos deles me teñen dito moitas veces que consideran que o plan Concellos é un bo plan. Eu agradezco a aqueles que así me teñen transmitido. Esta próxima semana nos poremos en contactos con todos e cada un deles e delas para que saiba cal vai ser o reparto
de novo, deste plan Concellos, que ten 41,2 millóns de euros. O millón de euros de créditos anticipos é a maiores. A mí me gustaría que cando que ademais é a alcaldesa, a voceira do Partido Popular, pois houbera ler os orzamentos. A mí me sorprende que non os saiba facer, porque unha alcaldesa que aproba orzamentos debería coñecelos. 41,2 millóns, ademais de 1 millón de euros para a Caixa de Anticipos, a maiores. En total, 49, que estén en streaming. Así é como se comporta a voceira do Partido Popular. Así, miren, isto é como se... Fai estas cousas a voceira do Partido Popular. Descalifica, insulta, falta ao respeto, chilla. Miren, señores cidadáns da provincia de Pontevedra, así é o comportamento da voceira do Partido Popular. Escoitaron vostedes a algún membro do goberno interrumpir algún voceiro? E chamarlles mentirosos? Ou decir que teñen moita cara? Ese é o vocabulario do Partido Popular nesta institución. Pero, claro, a cada un o identifica o que fai. Eu estaba a decir que os alcaldes e alcaldesas van coñecer nos próximos días cal é o reparto. Vai seguir sendo un reparto xusto, equitativo, igualitario, con criterios claros. E, ademais, xa lles digo a moitos alcaldes dos que están sentados e nos que acompañan hoxe neste pleno, estamos encantados, encantadas de que así sexa, que moitos van a levar sorpresas moi gratas, porque van a ter máis recursos para poder facer frente ás necesidades das súas veciñas e veciños. Porque iso é o que fai este goberno, pensar nas veciñas e nos veciños, sin ter en conta a cor das alcaldesas e dos alcaldes, repartos xustos, equitativos e transparentes. E miren, eu estou disposta a recibir as alcaldes e alcaldesas 1, 2 ou 40. A grupos de poder, xa lles digo que non vou recibir a grupos de poder. Xa o fixeron os alcaldes do Partido Popular cando gobernaba o bipartito. E miren, ven vostedes os alcaldes de Marea, os alcaldes de Podemos, os do BNG, os do Partido Socialista de Galicia, ir a tomar por asalto o pleno do Parlamento galego. Eu non o mirei nunca o mirei. E razóns teñen, sobradas razóns, porque a Xunta de Galicia fai cos concellos que non son do Partido Popular exactamente o mesmo que facía Louzán cos gobernos que non eran do Partido Popular. Así que confrontación por parte desta presidenta, ningunha. Respeto absoluto. Esta presidenta o único que fai é calificar as accións como están descritas nas leyes, que, por certo, aproba o Partido Popular en España, o señor Rajoy, calificar exclusivamente as accións. Respeto todo. Confrontación, o que ten que sufrir este goberno dende o minuto 1. Por certo, 14 deputados frente a 12. Chámase democracia e Estado de Dereito. 14 son máis que 12 e, polo tanto, 14 teñen a posibilidade de conformar un goberno forte, unido, con garra, con ideas, que está transformando a provincia de Pontevedra. Este orzamento ven a consolidar un proxecto serio, riguroso, pensado para as persoas. Así que, cando queiran alcaldes e alcaldesas, os 61 poden vir a reunirse comigo sin ningún problema, en grupos e a través da presión. O digo así, con toda claridade. Eu son unha muller moi clara. Non
os vou recibir a grupos de presión. Non o recibo, porque creo que hai que respetar a democracia. Outra proba máis do comportamento. Somos distintos, totalmente. Entendemos a política de outra forma. Nos a entendemos como debate de ideas e vostedes como campos de batalla. Eu, sinceramente, creo que deben tomar nota de aquilo que está a decir hoxe dende as posicións de bondade absoluta o señor Rajoy e o señor Feijóo. É tempo para o diálogo, para o amor, para o power flower, para ser felices. E, polo tanto, eu lles pido que se sumen a ese novo modo de entender a política que Rajoy e Feijóo están plantexando que temos que facer. Eu encantada, me sumarei a ese novo modelo de Rajoy e Feijóo, pero primeiro hai que demostrarlo con feitos. Así que imos a poñer a votación a aprobación inicial do orzamento da Deputación de Pontevedra para o exercicio 2017, que é o mellor orzamento da historia desta Deputación, por transparencia, por igualdade, por equidade, por pensar nas veciñas e nos veciños. Así que o poñemos a votación. Votos a favor da aprobación inicial do orzamento da Deputación de Pontevedra para o exercicio 2017. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 14 votos a favor, unha abstención e 12 en contra. Pasamos ao punto quinto da orden de día. Expediente de suplemento de crédito número 2/16 da Escola de Enfermería. Observacións? Entendo que o aprobamos por unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Queda, polo tanto, aprobado por 14 votos a favor. Cantas abstencións? O punto 5. O expediente. Estamos no expediente de suplemento de crédito número 2/16 da Escola de Enfermería. Favorable? Entón, queda aprobado por 15 votos a favor e 12 abstencións. Vou a poñer a votación os puntos. Punto sexto. Delegación na Deputación de Pontevedra das facultades de xestión, inspección, liquidación e recadación e revisión do imposto sobre o incremento do valor dos terreos de naturaleza urbana do Concello de Tomiño. Observacións? Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. No punto 7, solicitude dunha traballadora para compatibilizar o desempeño dun segundo posto de traballo no sector público. Observacións? Por unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. No punto 8, solicitude dun funcionario interino para compatibilizar o desempeño do seu posto de traballo co exercicio de actividades docentes na Universidade de Vigo. A favor. Queda, polo tanto, aprobado por unanimidade. No punto 9, 10, 11 e 12, que son dar o no e aprobación inicial do proxecto Mellora da Seguridade Viaria na EP 2503 entre Cerquido e Borralliño. O punto 10, aprobación inicial do proxecto Acondicionamento e Mellora da Seguridade Viaria da EP 2405 no lugar de A Costeira Porriño. O 11, aprobación inicial do proxecto Mellora da Seguridade Viaria na intersección na EP 2702 a Moedos Valos co acceso á Igrexa de Nespereira Pazos de Borbén. E o punto 12, dar conta do proxecto de emerxencia construción de valo e reposición de terraplén PK2 502 650 da EP 0018 Sebe a 1000 Espedregueira Pontevedra. Imos votalos por separado, pero imos debatilos conxuntamente. Creo que hai un acordo dos grupos, señora voceira. Pois, señor Uxío, ten a palabra. Gracias, presidenta. Bos días a todos e a todas. Sí, vamos a debatir os conxuntos porque son
tres proxectos de mellora de seguranza viaria en 3 interseccións e brevemente simplemente vou explicar para os medios de comunicación e para os veciños e veciñas que nos ven por streaming, que penso que é necesario que se coñeza. Desde o primeiro momento nos dixemos que a seguranza viaria era unha aposta estratégica deste goberno na área de mobilidade. De feito, esta semana vimos de presentar o Plan Móvese con case 4 millóns que pretende incidir directamente no calmado de tráfico, procurar un calmado de tráfico e reducir a velocidade nas estradas, e hoxe traemos a pleno estes 3 proxectos que o que veñen é intentar solucionar, actuar en 3 puntos negros, 3 puntos con problemas de visibilidade e problemas que non teñen unha seguranza viaria. Os 3 puntos son no Concello de Pazos de Borbén, no Concello do Porriño e no Concello de Salceda de Caselas. No Concello de Porriño a solución técnica que se propón é a construción dunha rotonda, porque hai unha intersección de 4 estradas, e nos outros dous o que se propón é unha intersección, a solución técnica que se propón é a crear un carril de entrada porque son interseccións de tres estradas. Quero dicir que estes 3 puntos xurdiron da petición dos alcaldes e alcaldesas da provincia de Pontevedra, cos que eu me teño reunido ao longo deste ano, e nos que temos establecido as prioridades que eles nos plantexan, e nos somos especialmente sensibles a estes problemas de seguranza viaria, como teño dito, e estes 3 puntos son os primeiros que se traen a pleno, porque non houbo maneira, non houbo xeito de conseguir por cesión aos terrenos necesarios para poder acometer as obras, entón temos que proceder a unha expropiación, pero quero dicir tamén que estamos en redacción de máis proxectos de solucións de interseccións que nos pediron distintos alcaldes e alcaldesas, e no próximo pleno traeremos máis. Decir que o que é o proxecto de mellora de seguranza viaria en Salceda de Caselas é de 115.000 euros, o de Porriño, o proxecto de mellora de seguranza viaria, que é unha construción dunha rotonda, é de 150.000 euros, e o de Pazos de Borbén é de 90.000 euros. E, bueno, nada máis, simplemente era para explicar un pouco en que consisten estes proxectos. Agora supoño que se teñen que votar por separado. Outro punto que é un dar conta dunha actuación de emerxencia motivada por un accidente que houve e que tuvo que construirse unha obra por urxencia e por un problema tamén de poder acceder a un terreo particular que non houve cesión, houve que tamén facer unha expropiación por urxencia, que é no Concello de aquí de Pontevedra, na parroquia de Xeve. Moitas grazas. Pasamos a votación os puntos por separado. No punto 9, aprobación inicial do proxecto mellora de seguridade viaria na EP 2503 entre Cerquido e Borralliños a Salceda de Caselas. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. No punto 10, aprobación da mellora de seguridade no vial EP 2405. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. O punto 11, aprobación inicial do proxecto de mellora de seguridade viaria na intersección na EP 2702. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. No punto 12 queda dada conta. E pasamos al punto... Hai que votar este. Sí. Vale, que raro, non? Vale, votos a favor do punto 12. Sí, pero me dice... Es que hai expropiaciones. Pois queda aprobado tamén por unanimidade. Disculpen. No punto 13, moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa a solicitude de dotación de herba sintética no campo de fútbol municipal da Seca Apoio. Para a súa defensa, ten a palabra o señor Moldes. E recordo que son 5 minutos de intervención para a defensa da moción, 3 para fixar posición e 2 para pechar o debate. Ten a palabra, señor Moldes. Bos días, señora presidenta. Vamos a ver, o noso grupo, aproveitando tamén este espírito construtivo que temos hoxe no pleno, onde a maioría dos puntos se está aprobando por unanimidade, pois queríamos, en este caso, presentar unha moción onde solicitamos que o campo, en este caso municipal da Seca, que é un campo de herba natural, e co seu uso, pois en este caso, se dote de herba sintética.
hai que recordar que neste caso é un campo que é bastante utilizado, ten máis aproximadamente entre equipos de base, equipos de regional e veteráns e demais de 1.500 futbolistas, e nos entendemos, como ben decía outro día o compañeiro, en este caso, vicepresidente Mosquera, que debemos respetar o que é a voluntad dos gobernos municipais. Nos esta moción a traemos avalada polo Consello Municipal de Deportes, onde estamos todos os clubes e en este caso, todos os partidos con representación na corporación, e foi, en este caso, votado de forma unánime. Logo, nos traemos, en este caso, esta moción, entendendo que existe un novo presuposto, entendendo que existen unhas novas líneas de axuda e, sobre todo, para que teñan en conta, cando analicen, e vostedes, en este caso, fagan eses criterios na creación de novos campos, pois teñan en conta este campo polo seu uso, incluso pola súa proximidade á cidade onde hai máis equipos e onde moitas veces é utilizado por outros equipos. Logo, entendemos que neste caso, dando voluntad ao que é a propia corporación e ao que é todo o tecido asociativo do noso Concello, onde está representado nese Consello Municipal de Deportes, pois por eso pedimos ese voto favorable para a reconstrucción deste campo. Recordar que temos 3 campos, 2 deles son municipais, un deles xa está dotado de herba sintética e outro, en este caso, pois é un campo de terra que é propiedade dunha comunidade de montes e que daría este campo, en este caso de herba natural, que entendemos que para facer un uso máis intensivo, para abaratar gastos no seu mantemento, entendemos que sería unha boa posibilidade dotalo de herba sintética. Así foi defendido, en este caso, por todos os grupos nun pleno, así foi defendido polo Consello Municipal de Deportes, e é unha proposta que traemos, sobre todo, de forma constructiva para que vostedes, cando fagan os seus planeamentos, pois o teñan en conta nos próximos presupostos para poder dotar deste equipamento, pois en este caso tan demandado, e que seguramente pois vai a ser e dar un bo uso por todos os deportistas que temos no noso Concello. Moitas gracias. Gracias, señor diputado. Ten a palabra o señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Hombre, compañeiro Moldes, non se pode xogar cas palabras desta maneira. Xa sabe cal vai ser a resposta, evidentemente, porque o campo de fútbol non vamos a entrar se é necesario ou non. Faltaría máis, se ali o decidiron todos, supoño que será necesario. Pero terá que ser o Concello, terá que ser o alcalde, o grupo de goberno, quen priorice que vai a facer. Porque os campos de fútbol de herba sintética podense facer en convenio coa Diputación ou podense facer por parte do Concello. Hai moitos na provincia que fixeron os Concellos sin ser da Diputación. E igual o Concello de Pollo prefire que se faga outro tipo de actuación ali, que a Diputación faga o esforzo en outro tipo de actuación. Entón, claro, nos meternos neso, porque senón xa vai a segunda, a de Campelo completa con todas as expropiacións e demais, estamos falando de cada 4 millóns ou 5. Bueno, e a outra tamén. E despois nos virá con pabellón, probablemente. Probablemente, non? Si xa sei por onde vai vir, claro. Entonces, ao final, aprobamos de aquí, pois resulta que non. Non, vai ser que para Pollo, igual que por resto dos concellos, vai ir equitativamente, non porque pida máis ou traia por moitas vías as cousas. Simplemente é así de claro. Entón, obviamente, se o Concello de Pollo prioriza o campo, faremos o campo. Obviamente. E se prioriza outra cousa e non dá para atender as dúas cousas, pois, bueno, terá que facer o Concello de Pollo. Entón, nós aquí non podemos meternos en esta dinámica que dixeno antes, a repetimos, que dicir, autonomía e corresponsabilidade. Que non vale pedir... Bueno, eu pido 5 cousas, se me dan unha, protesto polas outras 4, se me dan as 5, pois me levo todo o orzamento da Diputación. O sea, non pode ser. A parte, creo que sería ben que deixáramos de traer mocións deste tipo. Desde logo, agardo, teño esperanza, eu sou moi paciente, non? Aunque non o parece a veces, teño esperanza de que cos meses e co tempo nesta Diputación rematemos habendo un intercambio de información fluido, de peticións, e que sepamos, nos deixemos de dicir auténticas mentiras, imprecisións ou sesgos, por se alguén se ofende. Mas, claro, o que non se pode, porque a min tamén chegaron aos meus oídos que non sei se nese Consello formalmente ou fora, é que, claro, que en Pontevedra vai todo a Pontevedra. Claro, Pollo leva 1.100.000, verdad? E Pontevedra leva, este ano non chega aos 2 millóns. Mire usted a proporción.
No, claro, como en Pontevedra se fixo un convenio con 2 campos, ala, moi ben, o sea, o Concello da Estrada casi leva tanto como o de Pontevedra. Bueno, pero igual, como Pontevedra, por favor, hai que ser un pouco rigurosos. Eu tiña esperanza de que co tempo, vamos, que a medida que vai avanzando, podamos chegar a falar as cousas exactamente, non traer mocións aquí a dicir isto, non, isto terá que ser o alcalde ou a alcaldesa. Corresponsabilidade, porque senón a autonomía convírtese nun cachondeo. Recorden que teñen 3 minutos. Moitas gracias, señora presidenta. A verdade é que eu teño que empezar dándolle as gracias ao señor Moldes por o talante da exposición que fixo, non? Porque, tanto como outras veces hai que criticar a virulencia das súas exposicións, pois cando non o fan así, pois eu doulle as gracias, non? Pero o voto vai a ser que non. O voto vai a ser que non, eu creo que explicaba ben o señor vicepresidente, co cual non vou incidir en elo. Nós temos un modelo de diputación onde creemos na autonomía local e esa autonomía local é a que ten que decidir as actuacións que se fan no territorio. É dicir, o interlocutor directo que temos, pois neste caso, é o alcalde que é elexido democráticamente por as mulleres e por os homes de Pollo. Esta reivindicación, estas actuacións neste campo de fútbol, tanto a teniente de alcalde de Pollo, Chelo Besada, como o propio alcalde, nos lo levan referido en varias reunións que mantimos con eles, e deso vai salir as prioridades que nestes momentos se vayan a acadar. A verdade é que, señor Moldes, a única observación que a min me chama a atención, non? Que perdeu unha oportunidade. Perdeu a oportunidade cando nesta casa gobernaba o Partido Popular e se construíron 88 campos de fútbol en toda a provincia, que non reclamase ese campo de fútbol para apoio, non? Eu a verdade é que me puxen estes días a buscar nas hemerotecas, a buscar en internet, nas redes sociais, se en algún momento usted había reclamado neses 9 anos de goberno do Partido Popular, no que se fixeron numerosos campos de fútbol na provincia, este campo de fútbol, e non o atopei. Seguramente porque non o fixo. A verdade é que me chama a atención que o faga agora, pero, bueno, volvo a incidir que nós vamos a actuar no territorio dependendo da democracia, e a democracia di que os que mandan nos territorios son os que votan os cidadáns, en este caso, pois, o alcalde de Pollo será o que decida o futuro das inversións da Diputación nesta cidade, nesta vila da provincia. Gracias. Gracias, señor Regades. Para rematar, ten a palabra por 2 minutos o señor Moldes. Moitas gracias, señora presidenta. Señor Regades, seguramente ao mellor non pudo buscar ben. Esta proposta foi aprobada por todos os grupos no pleno do Concello de Pollo. Me imagino que sería trasladada ao anterior presidente. Se sigue buscando nos datos da hemeroteca, pode ver que co anterior equipo de goberno xa se fixo un campo de erva sintética, que onde se deu preto de 300.000 euros cun convenio co Concello, foi un dos primeiros campos que se fixo. E tamén quería aproveitar para desmentir un dato que levan dando bastantes veces, donde din que o Concello de Pollo co anterior equipo de goberno non recibiu nada. Decirlle que no último ano de mandato, nos 2 últimos anos, 1.300.000 e pico largos, e de libre disposición, si queremos, podemos facer, e collemos os datos, donde podemos sumar todos os datos e van a incrementar máis de 300.000 euros. Eu creo que neste caso sería ahora inxusto dar o listado, pero poñémolo a disposición para repasar todas as obras. Comentarlle unha anécdota. Fíxense vostedes que se facían obras co anterior presidente, que se chegaron a poñer carteles de zonas que estaban preto do mar, se poñían no monte para que non superan quen pagaba a obra. Eso tamén está aí e se pode demostrar gráficamente. Logo, simplemente decir que co anterior equipo de goberno se fixe un campo de erva sintética e agora temos a esperanza de que co novo equipo de goberno, con esa nova diputación, se poida facer, en este caso, un novo campo. Decirlle tamén unha cousa aos compañeiros diputados, tanto o señor Regades como o señor Mosquera, que cando estamos aquí os diputados entendemos que tamén representamos a comarcas e a zonas, e tamén entendemos que fomos elexidos democráticamente, e tamén entendemos que temos unha responsabilidade de transmitir o que son as necesidades. E, por outro lado, se isto ven avalado por unha moción que foi unánime aprobada por todos os grupos do Concello de Pollo, máis o Consello Municipal, que é un órgano consultivo onde están todos os grupos e onde están todos os colectivos, entendemos que isto ven avalado e ven con autonomía do propio Concello e dos propios veciños. A partir de aí, volvo a decir que poden sumar todos os datos e no último ano de mandato, pois nos 2 últimos anos,
máis de 1.400.000 euros e sí que se recibía toda esa libre disposición que vostedes decían que se recibiu 0 euros, simplemente decirlle un dato. Si suman solo as cantidades que se recibían de libre disposición para deporte, poden sumar máis de 300.000 euros que se recibían en libre disposición. Moitas gracias. Relativa á solicitude de dotación de herba sintética no campo de fútbol municipal da SECA Apoio. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Pasamos ao punto 14 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para la que se solicita a execución do proxecto a Franqueira en torno ao santuario a Cañiza. Para a súa defensa ten a palabra o señor Aragunde. Hola, bons días a todos. Bos días a todos, compañeiros, presidenta, público, compañeiro alcalde da Cañiza, que tamén está aquí presente. Vamos a falar aquí dunha moción que se solicita a execución do proxecto a Franqueira en torno ao santuario. Traémola aquí, e antes de nada decir que hoxe, pola mañán, se levou ao pleno da Cañiza e no pleno da Cañiza se aprobou por unanimidade de todos os grupos políticos esta mesma moción. Entonces, como son os mesmos que están aquí, esperemos que haxa tamén esa correspondencia e que aquí tamén se aprobe. Estamos falando de unha moción que fala do santuario da Franqueira, como sabemos, un dos puntos de maior peregrinación que hai na provincia de Pontevedra, e, ademais, a nivel cultural, é tamén un dos sitios e a nivel turísticos máis visitados. Tamén sabemos que é o Rocío Galego porque se celebra o mesmo día que a Virxe do Rocío en Andalucía e chaman tamén o Rocío Galego por iso. Os que fomos adillos, que somos da comarca, sabemos da importancia que ten este santuario e esta peregrinación, que non é solamente o Día das Pascuillas, que coincide co Rocío andaluz, sino que é prácticamente todos os días. Entón, xa é un vial máis, un lugar máis, que se vai ali por distintas razóns, sobre todo religiosas, pero tamén por razóns de tipo de senderismo, de gastronómico, etc. Pero traémoslo aquí porque non entendemos, señor Oxío, porque esta obra non está feita. Aquí xa se perderon 150.000 euros da Xunta de Galicia, de turismo. Repito, 150.000 euros. Xa son irrecuperables. Porque a súa xestión neste ano, porque ustedes teño aquí, que o 28 de outubro do ano 2015 adxudicaron a obra, non sabemos, por certo, por 250.000 euros, non sabemos que fixo vostede hasta ahora. O que sí sabemos é que esos 150.000 euros se perderon e, polo tanto, son 150.000 euros que son irrecuperables. Pero non é solamente esos 150.000 euros que usted deixou escapar, señor Oxío. É tamén o perigo, cando falamos do plan Móvese, que estamos aquí o martes, a que se explicou, e que ten moi boas intencións, e que estaremos de acordo con el. Pero se falamos de seguridade, aquí tamén iba unha parte para ese tema, para a seguridade. Eu no pleno anterior lle dixen aos do bloque que, por favor, que menos escaparates, menos capital, menos City e máis concellos pequenos, máis concellos do interior. Pontevedra somos todos, os daqui da capital, os do mar e os do interior. E vostede, non sei, é de Tomiño, debería ter esta sensibilidade. Pero eu non entendo como cada vez que interveño, aparte sempre interveño, señor Oxío, e me teño que enfrentar dialécticamente a vostede, porque eu creo que vostede non está funcionando. Así de claro. En Covelo, fomos ali, unha carretera ali, con un montón de casas alrededor, de, eu non sei, un terrapén de 6 metros, hasta había postes de luz tirados. Non estaba nin sinalado, Temos que ir ali, entón sacámoslle fotos, dende aquí o señor Oxío parece que reaccionou, pero sempre detrás nós. Ahora nos topamos aquí moi cerca tamén, moi cerca. Señor diputado, digo
polas voltas que dá, non sei se entrou ainda en materia. O tempo vai seguindo, nada máis. Non, xo sei, gracias, señor presidente, eu sei que hai cousas que costa entendelas, a mí tamén. A mí me costa entender, porque o señor Uxío, en este caso o Bloque, pois son tan ineficaces. Se teñen os cartos, se teñen todo, e non me veñen con de patrimonio. Jolín, se foron capaces de adxudicar a obra, xa sabían que facía falta patrimonio. A parte de patrimonio solamente afecta a unha parte da obra, non ao resto. Entón, eu que me pregunto, señor Uxío, porque digo que falar con vostede, porque é un cargado disto, non sei se está desbordado, quizás este desbordado. Eu fai un ano dixenlle, señor Uxío, vostede coñece as carreteras provinciais? Me dixo que non, pero xa tuvo tempo, que son 1.800 kilómetros de carreteras. Nunha semana, 2 semanas, con calma fais, A parte bonito, coñece a toda a provincia, versión carreteras. Pero parece que non, señor Uxío, parece que vostede non quere porse ao carro e quere ir sempre dispois de nós. Eu lle propoño incluso que lle bote unha man se fai falta, na miña comarca, que a coñezo ben. Botolle unha man, isto é, vamos, non é unha broma, é en serio. Botolle unha man aquilo que estima oportuno, que me pode chamar cando queira. Non teño ningún problema. Pero xa que estamos, coxe se falou aquí do Flower Power, a todas as historias, e da paz e do amor, pois moi ben, podemos entrar tamén nesa dinámica, que é moi boa. A mí tamén me gusta o de tocar a guitarra, e a música dos Beatles, e a paz e o amor, John Lennon, e todo iso. Me parece a parte moi ben, e me encanta Gandhi, pero a parte diso, vamos a ser eficaces, e vamos a centrarnos, señor Uxío, e móvase. Señor Diputado, a colaboración coa Diputación tamén é en respetar os tempos. Sí, bueno, pero vamos a ver. Xa avisei que realmente a profusión verbal que ten é, bueno, é encantadora, pero... Déixeme ler os puntos. Vale. Déixeme ler os puntos, Os puntos, por certo, foron aprobados por unanimidade hoxe no Concello da Cañiza, Está claro, eu espero que non haxe unha contradición. Espero que os diputados do mesmo color político non voten aquí unha cousa e a la outra. Hasta se rompa a mesa, non sei que pasa aquí. Punto primeiro, que a Deputación de Pontevedra levante a paralización do proxecto adxudicado en outubro do 2015 a Franqueira en torno ao Santuario e comece a súa execución de maneira inmediata. Punto 2, que se leve a cabo as labores necesarias de mantemento e conservación das estradas provinciais que dan acceso ao Santuario a Franqueira, realizándose a limpeza, desbroce e mellora da sinalización horizontal e vertical. Seguridade, señor Uxío. Plan móvese. E punto 3, que se leven a cabo as obras de modificación... Señor Diputado, estás excedendo, creo que... A ver, estamos excedendo moito, Por que? Hombre, van 2 minutos por riba o tempo que correspondía. Vamos a ver, deixeme acabar de ler esa está... sigue, a ver. Veña, seamos un pouco flexibles. O Flower Power consiste niso. Que se leven a cabo as obras de modificación de trazado e ampliación da plataforma das estradas provinciais de acceso ao núcleo da Franqueira dende o enlace coa A52. Moitas gracias, señor presidente. Gracias, señor diputado. Señor Benítez, ten a palabra. Moitas grazas. Vou obviar os comentarios que non veñan ao conto, que creo que ocupan o 70% da súa intervención, e voume centrar na cuestión. En primeiro lugar, que quero manifestar é que, sinceramente, a mí me defrauda un pouco o feito de que, cando tes unha interlocución cos alcaldes, se responda a esa interlocución a efecto de notas de prensa e moción. Señor diputado, procure achegarse máis ao micro ou falar algo máis alto, porque non se entende, creo que é interesante que se entenda. Ben, agora mellor. Decía que o que me sorprende, a primeira sorpresa que levo é que cando intentas manter unha interlocución cos alcaldes, pois que a resposta desa interlocución sexa a través de notas de prensa e de mocións. Deste proxecto en cuestión, eu acabo de decir ao alcalde da Cañiza ahora cando saín fora, este proxecto en cuestión, eu cando atendín ao alcalde da Cañiza xa falamos en marzo deste ano, xa falamos todo relativo a este proxecto. Nesa reunión o alcalde me manifestou incluso certa disconformidade coa definición técnica do proxecto e mesmo eu lle propuxen a posibilidade de mudalo e os dous chegamos á conclusión de que para non demorar máis, porque estaba pendente da autorización de patrimonio, que non se tocase o proxecto, chegamos a esa conclusión e o que lle dixen en cuanto estivera a autorización de tal, se cometerían as obras inmediatamente.
Posteriormente, a seguinte interlocución que tuve con el foi en agosto, que me chamou para invitarme á festa do Xamón, o cal lle agradezo. E, bueno, a seguinte comunicación é unha nota de prensa e unha moción. Vostede dice que non entende, pero que é moi sinxelo. É que non podemos iniciar unha obra ilegal. Non podemos iniciar unha obra sin o permiso de patrimonio. Eu sei que vostedes están moi acostumbrados a facer eso, non? Pero non se pode facer unha obra que está nun venden, como é o Santuario da Franqueira, sin autorización pertinente. E lle remito todos os feitos como son, e como expliquei ao alcalde na reunión de marzo. Esta obra, como vostede dice, foi licitada a 11 de maio. Se remitiu a patrimonio en marzo de 2015. Se licitou sin autorización de patrimonio. Se adxudicou o 28 de outubro sin autorización de patrimonio. E desde marzo de 2015, continuamos esperando ata que chegou a autorización de patrimonio o 18 de xullo de 2016. Entón, señores do PP, que vostedes obtiveron un respaldo cidadán agora nas eleccións autonómicas, replantéxense, porque non me parece moi normal, un ano e 3 meses para que se dé unha autorización de patrimonio. E aí creo que é responsabilidade do Partido Popular, porque ata que eu sei, o Partido Popular goberna na Xunta, leva gobernado 8 anos e ten 4 anos máis por diante. Espero que remedien esta problemática, porque realmente é dramático que se teña que esperar un ano e 3 meses por unha autorización de patrimonio. O 18 de xullo chegou aquí a autorización de patrimonio, pero a autorización de patrimonio emitida condiciona a que en certo ámbito da obra hai que facer un proxecto de control arqueolóxico. Vostede foi alcalde. Si ten obras nas que solicitou a autorización de patrimonio, sabe que unha cousa é autorización e outra cousa que antes de iniciar as obras hai que facer un proxecto de control arqueolóxico. Entón, o que se fixo foi actuar no ámbito da obra que non estaba no ámbito delimitado por patrimonio porque falta o proxecto de control arqueolóxico. Sabe cando remitiu esta Deputación o proxecto de control arqueolóxico? A Xunta, vostedes, tardaron un ano e 3 meses da autorización de patrimonio. E sabe canto tardou a Deputación en remitir o proxecto de control arqueolóxico? Pois a autorización da Xunta chegou o 22 de xuño e a Deputación lle remitiu a Xunta o 18 de xullo. E ata día de hoxe, desde o 18 de xullo, o proxecto de control arqueolóxico que se remitiu a Xunta, ali está, e ainda non nos deron a autorización para poder iniciar a obra. En canto nos la den, o día seguinte empezaremos. Entón, instolle a que fale no Partido Popular para que autorice dunha vez ese proxecto de control arqueolóxico. Moitas gracias. Gracias, señor Benítez. Señor Regades, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que eu teño que sumarme ás palabras do señor Benítez, non? Eu felicito o señor Benítez e lle dou as gracias, non? Por ser capaz de ordenar un área que, cando chegamos, pois era un área moi difícil de ordenar. Tiñamos obras e proxectos que non tiñan permisos, nin autorización de outras administración. Tiñamos obras que non tiñan as cesións dos terreos e cando chegábamos a ejecutalas non as podíamos ejecutar porque a propiedade dos terrenos eran dos veciños ou en algúns casos da propia Igrexa. Tiñamos obras que os proxectos non se asustaban á realidade e había que modificar. Tiñamos obras que estaban adjudicadas e que eran imposibles de ejecutar. A verdade, lle dou as gracias en xeral, señor Benítez, e lles dou as gracias tamén en particular por esta obra. Unha obra que estaba parada, unha obra que estaba sin autorización e usted foi quen de buscar as autorizacións, de impulsar o proxecto e adjudicar o proxecto para que isto, no menor prazo posible, sea unha realidade. Eu creo que esta moción está ben, unha moción interesante. Seguramente tería que facerse no Parlamento de Galicia, non? Instar a Xunta de Galicia que aceleren eses permisos que teñen en patrimonio que van tan lentos e que van tan lentos non só para a Diputación de Pontevedra, para todos os concellos, que algún representan ustedes, a minoría, pero para todos os concellos da provincia de Pontevedra. A verdade é que teñen razón, que hai que darlle un impulso a estas autorizacións porque non funcionan. E a verdade, cando estaba estudiando esta moción, recordaba o principio de chegar á Diputación cando veíamos unha obra que pasaba polo Camiño de Santiago, nada máis e nada menos, e estaba sin permiso de patrimonio e se estaba ejecutando unha canalización polo Camiño de Santiago. A verdade é que, señor Benítez, o felicito para que estas cousas non volvan a pasar. E cando unha obra necesita de permisos de patrimonio, que se lle pidan e que se teñan. E que non volvamos a atentar sobre o patrimonio cultural desta provincia, porque se nós o destruímos, nadie o pode recuperar.
O legado que lle queremos deixar a nosos fillos e a nosos netos é este, o legado da legalidade, o legado dun patrimonio arqueolóxico rico e fortalecido por as nosas actuacións. Moitas gracias. Gracias, señor Regades. Señor Aragunde. Está. Bueno, estamos cambiados, pon señor Aragundo, pero son eu polo cambio de asento. Vamos a ver, un tema este xeral, pero que sempre se toca aquí. A mí gostaríame que o bloque que teña unha tendencia insistente casi en censurar o traballo dos diputados, é dicir, sempre están dicindo que os alcaldes teñen que relacionarse directamente con vostedes. A nós iso parecenos ben, non? Pero nós estamos aquí para algo, é dicir, somos das comarcas que hai na provincia, non sei, pensen un pouco o que están dicindo porque parece que lles molesta moitísimo que nós estemos en contacto coa realidade que temos ao lado. É a nosa obriga e vamos seguir facendo. A mí me parece moi ben que o señor Xío fale cos alcaldes, con todos os da miña comarca, con todos os da provincia, pero iso non quita a nosa obriga. Non estamos aquí para algo, nos estamos aquí para algo. Entón, quero deixar iso ben claro. Sobre o que dixo o representante do PSOE ahora, o señor Regades, dicirlle que xa levan aquí máis dun ano, é dicir, cando chegaron, a disculpa esa, no, que chegamos, isto estaba revolto, no, iso non é así. Xa estaban aquí na oposición, teñen información de todo, absolutamente de todo. Entón non vale por aquela disculpa, no, que chegamos, isto era un caos, o tema das obras, proxectos, no, xa estaban aquí, teñen acceso a todo, e agora xa pasou máis dun ano, xa levan aquí máis dun ano. Entón, creo que esa disculpa, señor Regades, está pouco caducadiña xa. Entón, vamos a centrarnos niso. Nós o que pedimos aquí é algo moi claro. Somos prácticos. Queremos que esa obra se faga, se poña en valor, porque, digamos, que é moi importante. É moi importante os efectos turísticos que ten o Santuario da Franqueira. Ademais, dos religiosos que non se lle discuten. E o que lle pedimos, señor Uxío, é iso, que sea máis eficiente, que este máis pendiente. Aquela famosa carretera que foi a primeira que eu trouxen aquí, bueno, aquilo que era un bache, agora xa non é un socavón, agora é un socavón elevado ao cuadrado. Está ali no medio da carretera, que era de Xabaxarse, Mondariz, sí, a parte interprovincial, comunica Mondariz con Covelo. É dicir, eu o que vexo aquí é que non se está ou centrado ou que non se lle dedica tempo ou que se está desbordado. Non lle digo por mal, digo que é como vexo eu a vostede con respecto a este tema. Eu sei que son moitos kilómetros, pero con interés todo se fai, con ganiñas todo se fai. Que pasa? Isto leva o seu tempo. É unha provincia moi dinámica, moita carretera, e todo iso. E nós trasladamos aquí, e vamos a seguir trasladando aquilo que nós entendamos que temos que trasladar. Entón, a disculpa esa, repito, non é que hai xa alcaldes, non sei que, non. Os alcaldes terán que defender o seu, algúns se poñen en contacto con nós, outros non, pero nós vamos a traer todo aquilo que entendemos que debemos de traer. Esperemos que voten a favor, porque na Cañiza fai unhas horas hoxe se votou, todo o mundo votou a favor disto. Moitas gracias. Gracias, señor diputado. A ver se entendín ben que a verdad que non botaron vistazo a moción. O sea que está pendiente un permiso de patrimonio e que preténdese que acordemos que nos pasemos por certo sitio de patrimonio e fagamos a obra. Mais ou menos é o resumo. Vale, pois comprenderá que non vamos a votar algo delictivo, incluso. O sea, delictivo. Ben. Procedemos á votación da moción do Partido Popular pola que se solicita a execución do proxecto de Franqueira en torno a Santuario. Bueno, seguimos a orden de aquí. Votos a favor? 12. Abstencións? 1. Votos en contra? 13. Se non me equivoco, queda rexeitada, que tería o mesmo efecto que quedará aprobada, evidentemente, porque se é ilegal estaríamos facendo algo absolutamente incorrecto. Bueno, asuntos... Non hai nada fora do día. Dar conta, 16, pasamos á parte de información e control. Dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de outubro de 2016. Estaba na comisión algunha intervención sobre o particular? Ninguna. 17. Dar conta das resolucións presidenciais, estaban tamén na carpeta. Algúna cuestión sobre as resolucións presidenciais? Ninguna.
18, rogos e preguntas. Hai algún? Sí, bueno, señor Aragón de... Veña. Ai. No, perdón, volvo a dar. Sí. Bos días. A pregunta é dirixida á presidenta, non está, queda aí en riba da mesa para a súa posterior contestación. Xa fai uns días o alcalde de Ponte Caldelas anunciou que quería realizar unha reunión con alcaldes do PSOE en Ponte Caldelas e facer unha declaración institucional en contra da Xunta de Galicia polo sectarismo da Xunta de Galicia. Eso non creu nadie, nin siquiera os propios alcaldes do PSOE. E, por eso, non se chegou a organizar esa reunión. Nesa mesma declaración, o alcalde de Ponte Caldelas decía que estaba invitada e tiña coñecemento a presidenta da Diputación e falaba como presidenta da Diputación, o alcalde de Ponte Caldelas. Mais tarde vimos que a resposta da presidenta era que ela non sabía nada. Preguntamos, e agora ven a pregunta, que nos pode contar deste tema e cal é a súa posición ante este tema. Eu creo que debía preguntar ao alcalde de Ponte Caldelas, que foi quen fixo unha unha cousa e máis a contraria. E ela tamén. Queremos saber a opinión dela sobre o tema, sobre o asunto. Da presidenta. Creo que todas as referencias son do alcalde de Ponte Caldelas, a presidenta non está. Sí. Creo que a explicación poida dar a mellor. Pregunta á presidenta. Algunha cousiña máis? Algunha cousiña máis? Alá. Xa, na de sempre, na que falo aquí sempre, que xa son un pesado con esa carretera. Despois xo digo, agora xo explico cando salamos. Vale, gracias. Oye, casi millor, se me permite o chascarrillo, casi millor non arreglala porque así ten usted de que falar. Pero bueno, vais a intentar arreglar, xa, un chascarrillo. É un chascarrillo, veña. Algunha cousiña máis? Sí. Algunha cousiña máis? Bueno, pois, ahora que estaba cogiendo gusto hai que levantar o pleno. Veña.